Quedamos todos espeluznados ca noticia, seguro que na casa moitos avós, pais e nais, cando trascendeu a morte desta nena de 4 anos, despois de facerse unha operación aparentemente trivial, non, nunha clínica dental. Sí, un empaste, unha extracción, algo moi sinxelo. Resulta que comezou a toparse mal, morre e todo o mundo apunta a anestesia. Que pode estar pasando aquí? Que pode haber detrás desta morte, Héctor? Claro, cando nos imos ao dentista, pois a anestesia máis habitual que se coloca é esta que temos por aquí, que é a anestesia local, a que se pincha directamente aí na propia encía e directamente o que fai é dormir esa zona para actuar sobre esa peza, ben facendo un endodoncio, un empaste, o que sexa necesario. Pero nesta clínica, e noutras tamén, están ofrecendo outra serie de servicios como se chama a sedación consciente. Que quere decir eso? Bueno, pois que o paciente, normalmente son pacientes que teñen moito medo a ir ao dentista, que o pasan moi mal e aplican ese tipo de sedación na que realmente pois a persoa está máis dormida para que nos entendan na casa como cando faz unha colonoscopia, unha gastroscopia, que quedas así medio adurmilado, medio trasposto, pero eso na clínica dental. E a raíz de eso, pois parece que houve aí un problema na que vemos que no mesmo día unha nena acaba no hospital, que afortunadamente se recuperou ben, pero a outra lamentablemente perdeu a vida. Pois un suceso que se está investigando, que nos fai preguntarnos, claro, pola anestesia, non? Algo que sempre lle temos todos bastante respeto, a verdade, cando temos que someternos a unha operación. Hai varios tipos de anestesia, non? Sí, temos varios tipos de anestesia porque non toda é igual. Primeiro temos, lóxicamente, a anestesia local, que é a que coñecemos a maioría, que é a que se pon, pois, por exemplo, cando temos que dar un punto de sutura, ou vamos ao podólogo e ten que facer aí algo nunha uña que temos un pouco mal, ou incluso no dentista, que é a máis clásica, non? Esta que temos por aquí é que se aplica directamente pois cunha xeringuilla pequena, pinchase na propia encía e aplícase ese anestésico local que durme simplemente esa zona, que logo salimos do dentista coa boca un pouco adurmilada. Pero temos máis tipos de anestesia que poden durmir máis zonas do corpo. Temos, por exemplo, anestesia regional, que é, por exemplo, cando teñen que durmir un brazo enteiro, por exemplo, van nos facer unha artroscopia e teñen que durmir todo o brazo, pero o resto do corpo está desperto porque simplemente van a actuar aí. Ou incluso, por exemplo, a máis coñecida tamén, que é a raquídea, cando nos pinchan na espalda e o que fan é durmir as dúas pernas. É moi habitual, ás veces, pois, nas operacións de rodillo, operacións ginecolóxicas tamén, e pinchase directamente na espalda, aquí no espazo entre dúas vértebras, cunha agulla como esta, e o que se fai é introducir aí directamente un fármaco anestésico que durme as dúas pernas. Pero logo temos máis tipos, temos a sedación e a anestesia xeral. Na anestesia xeral o que facemos é durmir absolutamente todo o corpo. E na sedación tamén, pero con diferentes niveis. É dicir, cando aplicamos a sedación, quedamos dormidos, pero se nos avisan, se nos moven, se nos chaman, imos despertar, pero na outra é un nivel de sedación máis profundo no que realmente non imos despertar por moito que nos chamen. É que incluso dormimos tan profundamente, con estes fármacos que temos por aquí, dormimos tan profundamente que necesitamos incluso que unha máquina respire por nós. Por eso temos que colocar ese tubo que está por aí, ese tubo endotraqueal, para conectalo a unha máquina e que respire por nós, porque imos estar tan relaxados e tan dormidos que unha máquina vai ter que respirar. E cal é o criterio para escoller unha ou outra, Héctor? Claro, pois isto é a diferencia, por exemplo, entre sedación ou anestesia xeral, eso vai no decidir o anestesista nesta especie de consulta previa que hai antes da ciruxía, na que realmente se ve que tipo de ciruxía se vai facer, que tipo de paciente temos diante, en función dese criterio vaise ver se cunha sedación sería suficiente ou faría falta unha anestesia xeral. Héctor, outra pregunta moi socorrida cando nos temos que someter a un procedimento con anestesia é logo canto tempo tarda en desaparecer do noso corpo. Claro, porque a eliminación da anestesia tamén é algo sempre que preocupa, non? Canto tempo vou tardar? Vai depender un pouco, que decíamos, por exemplo, se imos ao dentista e nos aplica esta anestesia que é tan habitual, na que nos durme esa zona, ou un dedo, ou unha parte soa pequena do corpo, normalmente tarda unhas 3-4 horas en desaparecer. Pero temos por aquí algúns truquiños, porque cando imos ao dentista e nos durme esa zona sempre queda como un pouco desagradable, non? Logo, sí, que se nos ababa e tal. Atopamos alguén na rúa, non podemos falar porque temos aí a boca dormida. Incluso queremos comer, que temos fame e non podemos porque está un pouco dormida. Hai, sí, entón, truquiños? Hai pequenos trucos que podemos facer para que esas 3-4 horas se reduzan e desaparezca antes ese efecto da anestesia. O primeiro, dar pequenos masaxes na cara. Por qué? Porque se masaxeamos a zona, estamos aumentando o fluxo de sangre na nosa cara e aumentar o fluxo de sangre está tamén favorecendo a eliminación desa anestesia. Agora no inverno saímos á rúa, fai frío, ese frío que vai facer manter máis tempo aí todavía a anestesia. Se aplicamos
aplicamos calor, por exemplo, pois o típico saco de sementes no microondas que aplicamos aí na cara, aplicamos calor, aumenta tamén o fluxo de sangre na nosa zona e vai tamén favorecer esa eliminación da anestesia. E logo tamén, se por exemplo, se cando xa vai desaparecendo un pouco e podemos beber, se tomamos algún líquido que estea templadiño, tamén todo o que sexa elevar calor, elevar sangue á zona, vai favorecer a eliminación desa anestesia. Hai algún tipo de perigo, non, cando se administra unha anestesia, que é outro temor moi recurrente? Claro, si é certo que con anestesia local os perigos son moi pequenos, podes ter alerxia a algún Por exemplo, determinado ese me componente. desperto en medio dunha operación. Esa é unha pregunta moi habitual, a de se me desperto en medio da operación e de repente despertome. Bueno, realmente hoxe, na anestesia xeral e na anestesia sedación, non é como fai anos que realmente non había moito medio de medir o nivel de sedación, porque o nivel de sedación pódese monitorizar durante unha operación, entón vaise ver realmente se esa persoa está moi dormida ou pouco dormida, medindo a actividade cerebral cunha tira que se coloca na propia fronte do paciente. Entón, é moi raro e moi pouco habitual que unha persoa esperte no medio da operación. O que fai é que se poñen esa serie de fármacos para que a persoa estea dormida e cando remata a operación que se fai? Non se espera que a persoa vaya pouco a pouco despertando, senón que se inxecta unha especie de antídoto da anestesia, dese fármaco, para que a persoa desperte e xa pase o efecto da anestesia e vaya despertando. Pero, como decimos, os perigos da anestesia a día de hoxe... Claro, aí os estamos vendo, pero os que hai, cales poderían ser? É dicir, a que posibles consecuencias nos podemos enfrontar ca anestesia que teñamos na cabeza? Claro, o primeiro é que sempre a anestesia teñen que poñer nun entorno axeitado, é dicir, sobre todo o que pase da anestesia local, todo o que sexa sedación ou que sexa anestesia xeral, o ideal é que aplique un anestesista nun entorno axeitado e cos medios necesarios para facer fronte a estas posibles complicacións, como por exemplo un laringoespasmo, que ademais son moi habituais nos pacientes pediátricos, unha broncoaspiración, porque a veces non respectamos, cando vimos o quirófano decimos, nas horas previas, nas 6 ou 8 horas previas non podes comer nada, porque ímonos relaxar tanto, que ese esfínter que temos no estómago e que evita que a comida suba para arriba, vaise relaxar tamén e a comida do estómago pode subir e pode acabar nos pulmóns e acabar facendo unha broncoaspiración. Tamén pode baixar a tensión, podemos ter náuseas, vómitos, todas estas series de posibles consecuencias nun entorno hospitalario ou nun entorno axeitado cos medios suficientes, podemos facer fronte e atendelas. Por iso moitas veces, non, estas operacións que se fan clandestinas, moitas veces de cirurxía estética, non, que implican anestesia e que acaban fatal, non? Porque non hai alguén profesional, pondo, entendo. Claro, por eso sempre temos que ver que o establecemento onde imos facer a intervención que sexa, que cumpla co todas as autorizacións que ten que ter, que cumpla, se temos algunha dúbida, podemos sempre consultar, por exemplo, no Colexio de Médicos teñen un rexistro para ver que realmente esa persoa é un profesional da saúde acreditada que sí pode facer ese tipo de intervencións, e por iso é tan importante sempre facelo no entorno axeitado, porque a anestesia a día de hoxe é segura sempre que a fagamos cos profesionais axeitados e no sitio axeitado. Pois creo que temos algunhas preguntas para ti sobre este asunto que sempre desperta aí un pouquiño de medo entre todos. Despois dunha operación con anestesia xeral, estiven horas desorientado. É normal? É normal, porque dormímonos tanto que logo cando saímos do quirófano non imos á planta, nin imos xa marcha para casa, non. Quedas un ratiño, como 2 horas. Ás veces unhas horas incluso, nunha zona que se chama zona de despertar, zona de recuperación, onde estamos vixiando varias cousas os enfermeiros. Que vixamos? Primeiro, que non haxa ningún sangrado, que a tensión estea ben, que a frecuencia cardíaca estea ben, que todas as constantes estean ben, e logo, por suposto, tamén que a persona vaya despertando. Porque aínda que a maior parte do efecto podemos revertila cun fármaco, pode quedar todavía esa sensación de non sei moi ben onde estou adormilado, e por eso hai que facelo sempre nun sitio axeitado onde estean vigilando que esa desorientación vaya desaparecendo. É dicir, como que en 2 horas eliminamos a anestesia do corpo en xeral ou... Vai depender, porque, por exemplo, claro, se é unha anestesia local sí que a podemos eliminar máis rápido, a anestesia xeral pode tardar máis horas, unhas 2, 3 horas, vai depender un pouco de canta cantidade se puxera, e tamén incluso ás veces, por exemplo, na raquidia, que pode tardar un pouquiño máis en despertar as pernas, porque igual interesa manter incluso ás veces un catéter para que siga metendo un poquinho de anestesia para que se vaya recuperando con calma. Esa persoa non se mova. Que interesante. Máis cuestións? A ver... Ai, esta encántame. Por que ás veces dicimos cousas en sentido cando estamos anestesiados? Esta é un clásico. Claro, xusto cando chega a anestesia durmes, o problema é cando despertas. Ai, que é como el suero de la verdad, iso. Tal cual. Nas salas de despertar escoitamos de todo, dende xente que fala mal da parella, que fala mal do xefe, que fala mal da empresa, ou que aí é un pouco como a desinhibición que chega nese momento. Por qué? Pois por culpa destes fármacos. En serio? Claro, estes fármacos
De feito, algún é o que se chama tamén suero de la verdad, non? Este tipo de fármacos. Porque, claro, soltamos aí un pouco de todo, e precisamente por eso, porque perdemos ás veces esa orientación, perdemos os niveis de cerebrais, por exemplo, na corteza frontal están un pouco alterados, entón, claro, non temos eses filtros. O sea, non hai filtro, non as temos cousas ese non filtro pasan que aí. todos temos habitualmente por culpa deses fármacos, e por eso é mellor que esteas nun entorno hospitalario cun enfermeiro discreto que non vai a contar nada. O que terás coitado, o noso querido Héctor Castiñeira. Grazas, Un placer, como como sempre. sempre.